de rastro de xabaril e os criadores destes peludiños. Marcial, estás ti con eles, non? Contanos. Estou aquí cos organizadores, cos xuiz, cos propietarios dos protagonistas, porque os protagonistas son os cans, Sempre. E aquí temos varias razas. Estábamos falando aí un anaquiño de que esta raza en concreto que ven sendo, que raza é? Grifón azul. Grifón azul. Que ten de especial esta raza? Bueno, é para a caza do xabaril. Caza maior. Sí, caza maior. Teñen unha nariz moi boa para seguir o rastro. Despois unha voz cando van acosando que se sinte moito nos montes, ser montes grandes, síntense moi ben, unha gran forma física, teñen moita resistencia e son moi valientes, que é o que necesitan para a caza maior. Para enfrontarse a un xabaril, Sí. E esta outra, que raza é? É unha grifón azul. Perdón? Un grifón azul. Sí. Cantos hai grifóns azules? 3. Os tres. Hai, os tres. Son os tres. El cachorriña. O mesmo é máis pequeniño, non? Canto tempo ten? Este ten 3 meses e medio. 3 meses e medio. Sí. E xa saiu de caza? No, ainda non. Ainda non. Ainda moi nova para sair. Pero mira, a tele gustalle, porque está moi tranquilo. Para adestralo, para que estea preparado para cazar, canto tempo tarda? Aos 6 meses, máis ou menos, xa se podería empezar a traballar con el. Habrá que leválo ao monte Sí, para que vaya aprendendo e claro. tal. Moi ben. E temos Esta aquí outra raza. Outra raza, non? Sí, Que son raza setter inglés. Setter inglés. E cales son as características do setter inglés? Bueno, o setter inglés é unha raza, son moi duros, son can moi fieles, moi inteligentes, sobre todo, é a característica que é o máis alto deles. Arriba. A verdade é que son moi guiadiños, porque están aí tan tranquiliños, non se moven prácticamente. Sí, son os cas con moito nariz, para buscar, ao final, para buscar... Están quere decir que teñen especializados en olfato, caza, claro. en caza de pluma, non? Sí, perdiz, becada... E despois vemos aquí estes que tamén son moi boiños, estou vendo aquí. Eses son os máis tranquilos, me parece a mí. O outro é tango. Tango E Heidi Beagle, Heidi. Salve Sames. E son Beagle. Sí, Beagles. Francés. Beagle francés, porque tamén hai o inglés. Ah, Beagle francés. Sí. E cales son as características? Pois son... Bueno, son así moi tranquiliños, Exactamente. ¿no? Bueno, tranquiliños aquí. Bueno, tranquiliños aquí. Sí, Ai, pues. se hai conexo ou se hai lebre, nos usámonos para conexo e para lebre. Eu penso que Heidi e máis eu namoramos. Sí. Verdad? É que- E tango ten celos. Este máis ben para caza menor, non? sei se de min ou Sí, dela. caza menor. Caza Nos menor. vamos a conexo e a lebre. Como se clasifican os cans para o tipo de caza? Óscar. A ver, os cas para o tipo de caza pois clasifícanse, bueno, un pouco tamén polo tamaño, non? Ainda que non é en realidad o máis tal, pero en caza maior buscamos unhos cans que sean máis fortes, máis robustos, como dicía antes Pablo, que teñan unha boa voz, que sean pertinentes. Eu da voz non o entendo, Sí, hombre, hai outros tipos de cans que non teñen a voz, estes cans teñen o que Pero a voz, chico- para que importancia ten a voz é na caza? cando, home, podríamos che mostrar si poderemos ter aquí un jabalí, pero aquí creo que vai a ser... Mellor non. Creo que vai a ser Fíome da túa palabra. Me vai a ser imposible pois ter aquí un jabalí neste caso. Vamos a ver, cando este tipo de cans se acercan ao jabalí, a cava onde está encamado o jabalí, pois fan unha cose e o jabalí pois levanta e intenta a huida. Entonces, durante a huida é cando o can vai perseguindo e como non sabemos por onde vai, pois moitas veces pois pola voz. A parte de que hoxe, pois bueno, usamos equipos localizadores para eles, pero moitas veces pola voz. Por iso a voz é moi importante, sabes? Claro, mellor para asustar tamén o propio Claro, para xabaril, asustar, non? chegan ali, pois o jabalí normalmente pois é un animal que suele facerlle bastante frente aos cas, teñen que ser cas valientes, como ben dicía antes aquí Pablo, pois estes cas son moi valientes nas camas cos jabalís, e depois, bueno, volvo a repetir, a voz é algo moi importante en eles. Manolo, que nos podemos atopar nesa mostra? Ademais, os que estamos quizáis menos familiarizados con este mundo, que podemos ir ver? Bueno, é a 32 edición, é a mostra máis antigua de Galicia. Encontramos, bueno, sobre todo, cans de caza, despois hai stands de todo tipo relacionado ca caza, de produtos de caza, degustación de produtos elaborados con caza, basicamente eso. Bueno, e cantas xornadas son? Son a 32 edición esta. Pero cantos días son? 2 días. Dous días, non? Sábado temos concurso de rastro, máis ben, concurso de traballo dos cans. E a mostra en sí é o domingo. E a xente que pasa por aí, por esa mostra de cans de caza, son cazadores todos?
Unha maioría son cazadores, A maioría pero son bueno, hai de cazadores, todo. hai de sí. todo. Xente que che ven á degustación, porque veñen a probar platos elaborados con carne de caza, hai algo de todo. Moitos Unha nenos... atención que nos comentaba a micro pechado, fora de cámara, Teresa, ela é cazadora, e dicía yo, hai moitas mulleres que se dediquen a caza, e decíame, a caza menor moi pouquiña, pero a caza maior, moitas. Sí. Iso por qué? Bueno, máis que nada porque acompañan os novios, os maridos, os pais. Sí, en caza, eu conozco varias a caza maior, sí. E levas cazando ti toda a vida, ou que? Cantos Bueno, anos? toda a vida indo cos cans ou acompañando. Cazar, 5 anos ou así. Desde que decidí coller as armas. Este armas tomar. Sí. Vente de familia ou...? No, meu pai nunca foi ni nada. Desde que me casei, sí. Desde que me casei, o marido é o que tira... Sí, O marido? O marido, sí. Pois xa que ti algo tes que ver nisto, non? Sí, sí. Sí. A mí o que me gustaría é facer un chamamento, supoño que vos estades neso, para concienciar a sociedade en xeral de que os cazadores e os cans de caza son prácticamente da mesma familia, non? Que os cazadores si queredes os cans, si coidades dos cans, digo por iso que se conta por aí, que hai cazadores que cando o can non lle vale, que prefiren acabar con eles, que o trato non é o que debería ser. Creo que vos como cazadores supoño que queredes concienciar sobre iso. A ver, en todos os lados pode haber, en todas as familias pode haber unha ovella negra. Unha ovella negra, e iso non está tampouco nas nosas mans, nos intentamos combatilo. Calquer persona que tenga un can desto, sobre todo, a ver, a unión de un can con un cazador, por exemplo, pois é un binomio, e ti tes un contacto moi aférrimo cos animales, teslle un aprecio, cuídalos. Bueno, nos cans non se prepararon para vir aquí, ves como están, son cans de caza, e algún destes pola mañán pois estuvo no monte, vemos como están aí, entonces, eso é un pouco, bueno, bulos, a verdad que non atravesamos uns momentos dos millores, Por iso temos digo, un tal, intentamos cuidalo o máis posible. Nós somos necesarios porque, sobre todo, por o control do xabarí, do corzo... Non hai máis que ver o que está pasando. Que está pasando nos daños da agricultura, nos accidentes nas carreteras, e entonces nós somos unha parte moi importante en isto e tal. E quería facer fincapé no que falaba Teresa. A ver, as mulleres que últimamente se están empezando a meter máis a caza maior, porque a caza menor aquí en Galicia está tendendo a desaparecer casi. Entonces, claro, a caza maior, sabedes, bueno, sabémoslo todos, porque o temos todos os días na televisión. O xabarín é algo que ahora mismo que nos está afectando moito. Nós somos cazadores, pero na nosa casa todos temos agricultores na casa, os agricultores, entonces, bueno, sí que somos importantes. Señores, grazas por vir. Aí queda a cita esta fin de semana no Mesón do Vento, aquí ao lado, parroquia de Ordes. Sábado o concurso de rastro de xabaril e o domingo que é a mostra en sí. Pois a gozar desa mostra de cans de caza no Mesón do Vento. Agora falamos